temos unha parella, pois que está nunha cea, non? Imos falar dos golpes de calor e imos falar dos atraguamentos, non? Hola. Hola. Está deseando ben? Sí, moi ben. Moi ben. Grazas por vir, E agora, dende casa, esta pode ser unha situación cotiá. É dicir, que están dúas persoas ceando ou unha soa ceando. E nun intre, alguén, pois, non pode baixar a comida. É dicir, isto pode ser unha situación real. Sí. O primeiro que fai... Asustarse. Asustarse. Asustarse, sí, eso sempre. Ben. Que solemos facer, Isa? Estás ben? Darlle eses golpes. Nun primeiro momento, él está consciente. Él está consciente. E ten ganas de toser. Ben. Si él está consciente e ten ganas de toser, o mecanismo máis eficaz, que se ten comprobado que é o máis eficaz, é que él siga tosendo, mentre teña forza. Vale. Entón, de momento, animámoslo a toser. Estás tosendo? Moi ben. Veña, colle aire despacio, bota o forte. Outra vez, si, eres capaz de toser? Non, non eres capaz. Chega un momento que non é capaz ou que a tos se agota. Vale. Unha tos... unha birria Xa de tos. non podemos máis. Vale. Entón, axudámoslle. Como lle vamos a axudar? Vamos a Os intentar... golpes nas costas, non. Sí. O instintivo é Claro. a túa persoa que ti queres, de repente estalle pasando isto e volveste tarumba, Sí. porque Sí. estás nerviosa, Sí. non? Sí. Entón, o normal sería movelo e facer de todo, que é o que non hai que facer nunca. Sí, Mira. porque sempre decimos, a ver, dalle. Oi, nena. Oio. Mira, eso non é nada. Eso non é nada. Eso non é nada, doulle máis forte, non. Foi un especial da casa. O primeiro que hai que facer é chamar ao 061, para que Ben. se a cousa non vai ben, nalgún momento chegue alguén a axudarnos. Vale. Se non chamamos non vai chegar Se ninguén. son nenos pequeniños que nos están a ver, 0, 6, 1. Sí. Vale? Sendo pequeniños e xente maior. Exactamente. Tiña que ter apuntado na casa nun 0, cartel grande 6, 061. Eso es. Vale, se el se está agotando, nos queremos axudarlle, producindo un aumento da presión brusca dentro do tórax, eso vámoslo facer. A ver, Ana. Con como golpes é? na espalda. Vale. Pero son golpes, non son palmadiñas así. Vale. Non. No centro das escápulas, no medio das escápulas, co talón da man, aquí. A ver, un ti momento. armas o No. brazo atrás. Un momento. Silvia, Aí vou, Silvia, que un se momento. poña lonxe. Xírate. nena. Non, xírate coa Temos que ver cadeira. isto Así. É que senón non temos a Así, cámara, así, David, vale? A ver, ok. Quero Sí. que Ana o faga ben Así. para que o vexamos. Veña. Entre Pensei que me ibas a dar ti, entre non? entre as Xa dúas non chegou escápulas Sí. localizamos máis ou menos o medio e De acordo. co talón da nosa man vamos a dar aquí. Ben. Pero tampouco son golpiños así. É armar o brazo atrás e Sí. darlle con toda a túa forza. Claro. Non estamos facendo con forza para non lastimalo. No, obviamente, Vale. pero hai que facelo con moita forza. Con moita forza. 5 golpes. Sería 1, 2, pero xa te digo que por non molestar, pero é Sí, sí, armando sí. o brazo e Ajá. con toda a forza. Con toda a toda a Vale. forza. Si botou o corpo extraño, fenomenal. Non o botou. Non o botou. Supoñamos que non o botaches. Non. Vale. Non sai. Bueno, pois entón vamos facer a maniobra de Senlich, que seguro que sí, Sí. que moita xente xa a coñece. Xírate así, Sí. David, casi. Mira. A ver. Eu a coñezo, pero non sei facela, Pero él, ti imagínate que non se pode poñer de pé. Non, puxeno de pé para que se vexa mellor, vale, pero despois perfecto. podemos volver a acostar. El ten unha cousa que é o esternón, que vai de aquí máis ou menos hasta aquí. Sí. Nos para a maniobra de Heimlich queremos poñer a man debaixo do esternón, no que chamamos a boca do estómago. Vale. Entón vamos poñer unha man aquí Vale. e a outra agarramos por aquí. Vale. De lado, Vale. parece, Así. para que se Sí, vexa. así. Debaixo do Unha man esternón. aquí e a outra agarramos por aquí. Ajá. Vale. E facemos un abrazo brusco, moi repentino. Sí, sí, sí. Para arriba, un Para poquinho para arriba. arriba. Pero brusco, se non é brusco non vale. Un forte e Vale. moi rápido. O sea, sería así o puño pechado, Sí. vale, así. E para arriba. Aquí metemos, clavamos ben para dentro e para arriba. Perdón, Sí. David? Así para arriba, vale. Vale. Pois fixo Sería ben, a idea Iso, de... unha cousa, iso pode facelo calquera persoa, é cuestión de forza ou é cuestión de maña? A ver, o necesitas unha certa forza para apretón, pero tamén un poquinho cuestión de maña, porque, por exemplo, nenos de 13, 14 anos que xa teñen suficiente forza o poden facer. Poden facelo. Por exemplo, se este rapaz é moi alto, é mellor que yo fagamos o mellor Vale, sentado. vale. Se eu son baixiña. Vale. Entón, el permanece sentado, eu podo facer o Heimlich Mais mellor. sentado. Vale. Se o rapaz mide 1,90 m, eu teñome que subir a David. algo, porque senón... Querida Isabel, Moi ben. voltade Voume sentar. a esa cea Agora- romántica
Agora estamos ante outra situación que é Inda peor. o golpe de calor. Esquecémonos, sin así o obxeto non sae, Sí. supoñemos que chegaría un momento que el perdería o conocemento, Vale. caería ao chan e habería que facerlle compresións no peito como nun RCP normal. Vale, Claro. fenomenal. Grazas. Vale. Moi ben, Si se moi fai ben. ben o Iso é moi Heimlich importante. e as palmadas, moitas Vale. veces non chegamos a iso. Bueno, agora aquí hai un calor abafante. Sí. Está o noso David xa ou Isabel perdendo xa esa consciencia porque non están notando a calor. Que podemos facer? A ver, Isiña, Estás ben? estás ben? Non. Non. Estás triste. A ver, que che pasa? Doeche a cabeza? A ver, Ten dolor de cabeza, doeche Sí. a cabeza, pois, non sei, Ben. bebe un pouco de auga. está mareada, Que poderíamos facer, Ana? está un poquinho somnolienta, nos cuesta que nos conteste. Vale? Vale, mira, habería que asegurar que o espacio sea máis fresquiño, vale? Vale. Temos un ventilador, xa Ventilador, poñemos. Habría que abrir o ventilador, aire, perfecto. ben, Se Sí. ten roupa que lle apriete, ya imos a Alixerándola, Non o exactamente. fagas, David. No, non te preocupes. Non, vale? Non. Ben. Xa chegou co comezo do programa. O ideal sería que estivese con roupiña de fibras naturais, algodón, lino, Moi ben. tal. Nada Por de exemplo, poliéster. se temos auga, humedecela a nuca... Humedecer a ou así. nuca, a Vale. cabeza. E chamar. Sí. Bueno, chamar sempre, por suposto. Chamar sempre, para que os sanitarios cheguen rapidamente a casa. E despois colleríamos uns panos, Sí. Vale. podemos poñer xeo no medio ou podemos directamente sumerxirnos Auga na fría, auga. non, Ana? Sí, pero podemos coller paños Vale? que lle metamos xeo dentro, Vale? Se non hai xeo na casa nese intre, auga ben fresca, vale? vale? Isto podémoslo doblar. Que poñemos faríamos? na nuca. No pescozo? Sí. Vale, pois podemos xa está. poñerlo na Vale. frente tamén. Neste momento, por Aí. exemplo, Sí. se está algo consciente, é aconsellable que beba auga ou igual neste momento Si é mellor ela que está non? consciente e acepta a auga, ti lla ofreces, non lle obrigues, pero si ela quere, sería estupendo. Vale. Continuaríamos cos paños, non nos quedaríamos con este solo. Poñeríamos outro paño, imos imaginar xa directamente Bueno, que pois metemos dentro. eu creo que está moi ben especificado, é coller, mollar os panos con auguiña Vale? E Sobre ben todo que fresca. nisto, independentemente de que podas actuar, chamar o 061 é o Sí, Totalmente. sempre, o por se a primeiro, cousa mentres vai a podas facer peor. acción. Hai moitas veces que a xente nos chama e cando chegamos o problema está solucionado, pois fenomenal, Pois mellor, fenomenal. mellor para Mellor para todos. todos, Ana, Poñemos paños por aquí, tamén, sí, é no escote, refrescar, nas refrescar. axilas e nas ingles tamén, vale? As ingles tamén. E na Vale. frente, Fíxate. vale? Pois moitísimas grazas, Frente- Ana, por todos estes consellos, de verdade, porque agora pode suceder nas nosas cosas. Perdón, as bromas, pero aquí... Claro que sí. Elizabeth, a cousa é moitísimas grazas Carmen, tamén. esas dúas por vida, de verdade.